Ola, nos tutoriais anteriores xa falamos de 4 dos 5 tipos de animais vertebrados que hai. Hoxe imos co último. Falaremos dos réptiles. ¡Empezamos! Anfibios, aves, réptiles, peixes e mamíferos son todos animais vertebrados, é dicir, teñen columna vertebral. E na clase de hoxe centrarémonos nos réptiles, que comen, como respiran, como se reproducen. A meirande parte dos réptiles son terrestres, nembargantes, hainos que tamén poden vivir na auga. Imos coas características dos réptiles. Posúen 4 extremidades, mais estas son bastante curtas. Agás as serpes, que non teñen patas. Son ovíparos, mais os réptiles non incuban os seus ovos, senón que os depositan en lugares que eles consideran seguros. A fecundación é interna, xa que se produce dentro do corpo. Case todos teñen dentes e algúns, como as víboras, a través deles insectan veleno. A súa lingua é moi especial, xa que ten varias funcións: gustativa, táctil e olfactiva. Ademais, algúns teñen lingua bífida, isto é, que a teñen dividida en dúas partes. A temperatura corporal dos réptiles depende da temperatura exterior. Se hai frío, terán o corpo frío, e se hai calor, o seu corpo estará quentiño. As tartarugas son un tipo de réptil con coiraza que a protexe do entorno e na que se pode agochar no caso de que haxa perigo. Segundo como se alimentan, os réptiles poden ser herbívoros, e son aqueles que se alimentan de plantas, como as tartarugas e iguanas. Os carnívoros aliméntanse de carne, mais tragan as súas presas sen mastigar. Hai réptiles exclusivamente insectívoros, como os lagartos. Os omnívoros, a meirande parte dos réptiles comen plantas, pero algúns, como as tartarugas, ás veces poden inserir algúns invertebrados de pequeno tamaño. Ata aquí a clase de hoxe, na que falamos dos animais vertebrados do grupo dos réptiles. E agora, tócache.
Investiga que é o proceso da muda que realizan os réptiles. Case todos os réptiles están cubertos de escamas, que non son flexibles e, polo tanto, teñen que ir mudándoas a medida que van medrando para adaptalas ao tamaño do seu novo corpo. Este proceso de cambio de escamas é o que se denomina muda. ¡Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profearafeliz.com. Graciñas!